alumnado de terceiro B quere poñer foco na importancia da labor das abellas para os nosos fillos. Moi atentos e un gran aplauso! As abellas son unha especie protexida e a súa actividade é imprescindible para a reproducción das plantas. As abellas van de flor en busca de alimento e a súa vez transportan e moven o polen que as abellas necesitan para reproducirse. Por esto foi nombrada a especie máis importante do planeta. Según un físico chamado Albert Einstein, a humanidade só lle quedarían 4 anos de vida se desapareceran as abellas, xa que os cultivos de alimentos non terían que nos polinizaran. Afectaría a biodiversidade, quedaríamos sen mel, algodón e o 70% das froitas e verduras. Sen abellas o mundo sería un caos, destrucción e crisis. Temos que concienciar os demais da importancia das abellas. Non usar insecticidas na agricultura, non matalas, non molestalas. Xuntos podemos salvalas. E para rematar, imos dar paso ao noso valle, cun animal que non está en perigo de extinción e que non nos falte nunca, porque senón morreríamos ca fame. A vaca Muxía! Esta vaquiña é alucinante, desconcertante.